A Colexiata. Pénsase que houbo unha capela ou igrexa orixinaria antes de iniciarse a construcción no ano 1493. Uns anos despois, no ano 1537, a igrexa de Cangas racha coa dependencia da parroquia de Santa María de Darbo. Esta nova igrexa foi erixida en Colexiata no ano 1542 e confirmada polo Papa Paulo III. A obra foi sufrindo ampliacións ata rematarse en 1585, aínda que a actual torre foi reconstruída. O poder da Igrexa chegaba a todos os estamentos estando presente no concello. Ademais, ostentaba o control de grandes extensións de terra e incluso actuaba como entidade cobradora de impostos reais e mantiña labouras de control e orde da poboación, dado que a Coroa non contaba coa infraestrutura necesaria para facelo. Os favores que compraba a nobreza e a fidalguía, financiando a construción de igrexas e axudando a expandir a fe, recibir a cambio dereitos da que facía a igrexa pola súa actividade. Acudir á igrexa supoñía para os fiais unha oportunidade para facer vida social, aparentar e mostrar as súas mellores galas, máis que un acto de oración e recollemento. As xentes acomodadas acudían á misa diario, acompañados de criados, as mulleres mozas ían acompañadas con amas de chaves ou carabinas. Entre os homes era imprescindible lucir bons traxes de cores escuras, feito a medida, zapatos, luvas perfumadas, un bo chapeu e entre as mulleres panos colorados de Londres combinados con fermosos encaixes artesanáns. Había que respetar os sitios que cada veciño entendía que lle correspondía, en función da súa clase social. A saída dos oficios e unha infinidade de esmoleiros que se arremiñaban na procura da esmola señorial. Era habitual que a xente máis añeirara dese esmola aos pobres para poder estar máis preto de gañar o ceo ou se podía comer mansares en tempo de comer sen estar pecando. As cofrarías son de tipo relixioso e gremial. Cangas é unha vila pequena que podería representar a varios sectores. A pesca é un deles, representada pola cofraría do Santo Nome de Xesús no ano 1548 e logo o Bon de Xesús no ano 1563. O coñecido hoxe como da Pila é que se supón que o Cristo que non quiso arder. No século XVIII foi substituído por unha nova imaxe. En Cangas chegou a haber ata 7 cofrarías na época. O Cristo da Pila era o que presidía a Colexiata no ano 1617 e que os turcos se afanaran de intentar queimar sen éxito.